Acaba de rematar a concentración estática na Plaza Roxa, un éxito rotundo das asociacións veciñais contra a inseguridade e o narcotráfico nesta cidade. Rematou cunha pelea, por certo, de persoas latinas que neste momento está identificando pois a Policía Nacional e a Policía Local, e vos deixo pois un pequeno resume do que ocorreu hoxe na Plaza Roja. Isto é vergonza. Anos vendendo droga no Banco do Pobre na Casa da Palmeira continúa facendo con total impunidade. Excepción porque despois de numerosas reunións coa delegación do Goberno, coa Alcaldía, coa Comisaría de Policía Nacional e coa Fiscalía de Santiago, o único que atopamos foron boas palabras, promesas e compromisos, pero sen resultado efectivo algo. De excepción, que no noso barrio seguimos comprobando día tras día como medra a sensación de inseguridade. Soas drogodependentes consumen subs públicos diante de familias e menores, deixando xiringas e outros restos perigosos en rúas e espazos de convivencia. Por exemplo, hai apenas 10 días unha nena de 7 anos topou unha xiringa entre a herba no campus universitario. É un problema policial, é un problema xurídico. De nada sirve que a policía paga o seu traballo, que os veciños pagan o seu traballo por conseguir visibilizar o problema, que a policía actúe e despois cando chegan ao xulgado, así como entran saen por unha porta xa por outra, non? Complexo. Pero está claro que complexo vai ser se non traballan, se a xente, se os nosos responsables autonómicos, tanto municipais, estatais, como non se poñen as pilas e traballen, isto, como xa pasou noutras cidades, vai ser como un monstro dándonos a todos. Si vai a ser difícil a solución, ha de vir alguén a solucionalo de outra maneira. Iso, hoxe aquí, é o motivo da concentración, irlle as autoridades, nos non descartamos violento que se produza, esperemos, polo ben de todos, teñamos que vernos aquí unha vez ao mes. E sin máis, darnos as gracias por estar hoxe aquí.